Varios días despois da data prevista, a Praza de Galicia de Boiro converteuse onte domingo nunha gran festa de Entroido. Esta vez o tempo non impediu a súa celebración, como acontecera na xornada do martes. Aínda que a presenza de xente disfrazada non era agardada, foron numerosas as persoas que quixeron acudir vestidos coas súas mellores galas e participar no concurso no que había en xogo importantes premios, dependendo da categoría, tanto para individuais como parellas e grupos. Sen dúbida, o espectáculo itinerante de animación de rúa, Draco, a cargo da compañía Troula, foi unha das atraccións que levantou maior expectación entre o numeroso público que se congregou na praza do concello. Tamén especial seguimento tivo a actuación do grupo Aperta Percusión, de Vigo. A esta última seguíronlle tamén actuacións de grupos locais, como é o caso das Aves do Paraíso de Cabo de Cruz, ou os da Boina, de Cespón, entre outros. O Entroido boirense despediuse ata o ano que ven coa celebración tamén dos enterros do Felipiño na parroquia de Escarabote, do Oso en Abanqueiro e o da Sardiña en Boiro.